A novela Cando choran as cíes foi presentada en Outes. Este traballo enxalza o labor dos voluntarios na catástrofe do Prestige. A Casa da Cultura da Serra de Outes acolleu ben res a presentación da novela Cando choran as tíes de Santi Domínguez, un libro publicado pola Editorial Galaxia que narra en forma persoal o acontecido hai 20 anos, a catástrofe do Prestige. Así, o autor recolle as testemunhas das persoas que estiveron ao pé das costas galegas limpando as praias negras de Chapapote. No acto organizado pola Asociación Cultural Serra de Utes contouse coa participación do autor que en estivo acompañado polos jornalistas Xusto López e Soan Mariño da Asociación.